Más palabras, porque bueno, de forma definitiva asomou ese sesgo ideolóxico cando vostede falou, lóxicamente, con eloxio da reforma do artigo 135 da Constitución. É dicir, e polo tanto, os sesgos ideolóxicos cando se vai facer un curso que se anuncia sobre si se ten que reformar a Constitución sí ou non, pois está claro que sabemos que vai existir un certo dirixismo cara unha dirección determinada. Sesgo ideolóxico que vostede manifestou incluso nas súas palabras, cando empregou o famoso mantra que levamos criticando aquí nestas comisións, sobre todo as do orzamento, desde que empezou a legislatura, o de facer máis con menos. O famoso mantra que non pode ocultar esa outra palabra que vostede utilizou, minoración, para un eufemismo para evitar o termo máis connotado e que non quere ninguén utilizar de recortes. E non obstante, se un olla non só cara o 2012, senón ollamos cara o inicio do mandato do señor Núñez Feijóo, no ano 2009 había máis de 4.169.000 euros para EGAP, e agora, neste 2016, estamos con algo máis de 3.250.000, é dicir, casi 1 millón de euros menos. E non me pode dicir vostede que con 1 millón de euros menos se fai máis con menos. É dicir, non o creo, porque vostedes, nalgúnha intervención anterior, eloxiaron a capacidade de facer proxectos de investigación. Non mencionou absolutamente nada niso, porque de feito, se un observa a cantidad, a contía que se destina a investigación agora, pois é bastante reducida, 134.000 con respecto a do ano 2009, que eran 650.000 euros. E o mesmo pasa coas bolsas, que pasa a 26.000 euros, algo máis, cando antes tiñamos 88.000 no ano 2009. É dicir, minoración ou recorte, o certo é que non creo que se poda facer máis con menos. En todo caso, sí que vostede, lóxicamente, xustifica perfectamente a política practicada polo Partido Popular, polo Executivo Galego, non? Entón, está claro que existe aí unha carencia de autocrítica. Por outra banda, nalgúnas das súas palabras, a universalización non é só que se poda estender a todo o persoal da administración pública galega, dos distintos estruturas, iso está ben, senón que ten que darse equidade no acceso e igualdade. E cando vostede falou xa máis adiante da transparencia e de que facían accesibles os contidos, é unha pregunta que fago, é dicir, se nesa accesibilidade contemplan vostedes tanto a nivel telemático, teleformación como presencial, accesibilidade universal para as persoas con diversidade funcional que traballan na administración pública, é dicir, que se está, que cursos de formación se habilitan. Por outra banda, bueno, está claro, xa se falaron das enquisas, é dicir, o criterio argumentativo e racional non poden ser só as enquisas. Sabemos perfectamente, porque acontece na universidade tamén e en todas as institucións que dependen das enquisas están consideradas casi como un modelo que ven da empresa privada e se aplican agora a todo tipo de servizos, pero sabemos que as enquisas moita xente non as cubre e cando as cubre, pois incluso as veces o teño visto nos propios cursos de formación cando se entregan mesmo se fan telemáticamente pois un cubre casi o chou, non? Ou ás veces si está entón, polo tanto, penso que é un criterio pouco riguroso. Por outra banda, non mencionou supoño que vostedes os contemplarán porque realmente hai moitísimas necesidades, é dicir, cando vostedes falan de que cumpren coas necesidades, eu pregúntome quen define as necesidades da cidadanía, é dicir, que visión, que ollada teñen vostedes dos dereitos da cidadanía para que precisamente o persoal da administración pública cumpra cun carácter social, cun carácter de servizo público, palabra que vostede empregou moi pouquiño, servizo público e dereitos de cidadanía, cumpran con iso. Por exemplo,
cando as persoas migrantes se achegan á administración pública. Sabemos perfectamente que existe unha profunda desinformación en materia de atención aos dereitos das persoas migrantes que, ao final, acoden a outras estruturas que non son precisamente gubernativas, sino que son ONGs e outras estruturas. É dicir, porque, de feito, sabemos perfectamente que hai unha deficiente formación do persoal da administración pública en atención ás persoas migrantes. O mesmo acontece, xa se dixo aquí, pues, con todo aquilo que ten que ver coa igualdade, coa violencia de xénero, e polo tanto sería, gustaríame saber como definen vostedes realmente o concepto necesidade, é dicir, desde a miña ollada como administración, como dirección que teño que prover unha serie de formación a X persoas, ou atendendo as necesidades que experimenta unha cidadanía convulsa, unha cidadanía atacada por unha serie de normativas como lei Mordaza, lei que está contribuindo a incrementar moitísimo a inseguridade das persoas á hora de ter que debatir coa administración pública. Sabemos perfectamente que está acontecendo un pouco de todo e, polo tanto, gustaríame saber como definen vostedes as necesidades da cidadanía, porque son elas, para, desde o noso enfoque, a cidadanía, o que ten que, os dereitos de cidadanía, o que ten que prever de forma absoluta a formación que achegue a EGAP. Para que? Para eliminar de forma evidente o currículo oculto que toda persoa ten cando desenvolve unha tarefa. E o currículo oculto das persoas atácase cunha formación axeitada, afondada, e eu penso sinceramente que a formación online non pode suplir nunca a formación presencial, porque a formación online ás veces adoita ser como un mecanismo supletorio, ¿no?, precisamente derivado desa falta de recursos económicos para poder facer os cursos presenciais, que necesitan de docentes, que necesitan de horas, que necesitan unha estrutura determinada, e polo tanto non pode ser supletorio, sino que ten que ser sempre complementario a unha formación presencial rigorosa e, lóxicamente, que facilita a equidade e a igualdade e a descentralización. Xa se dixo, se está todo centralizado en Compostela, será moito máis difícil para tantos e tantos traballadores dos servizos públicos, da administración pública de toda Galicia. Por tanto, eu penso que hai que deixar atrás as loubanzas que, lóxicamente, supoñemos que existe como unha consigna, non? Usar un determinado vocabulario para ocultar as propias deficiencias que ten o noso entender desde Alternativa Galega de Esquerda todo o Executivo Galego e en todas as estruturas que dependen directamente da política orzamentaria, das políticas en xeral do Executivo Galego, e hai que ter sempre unha perspectiva crítica, porque se non existe perspectiva crítica será imposible mellorar, porque só a reflexividade e a perspectiva crítica nos permiten ser mellores neses conceptos que vostede utilizou de axilidade e eficiencia. Por lo tanto, non simplemente falamos para ter unha democracia digna e plena e ter garantidos os dereitos de cidadanía a través dun servizo público que debe ser a EGAP, cando achega formación aos seus empregados e empregadas. Por tanto, máis nada, eso, simplemente lamentar que vostede rematara con ese sesgo ideolóxico que ao final non pode ocultar baixo que barniz se está tinguindo todo o seu discurso. Entendo que rematou a súa intervención. Vale, gracias. Señor Ron, turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra a señora Paz Franco.